contando a historia non é moi bella e hai moitos todavía vivos que prefieren olvidala. Algúns os toca negala, outros aseguran que sucedeu tal e como sempre se dixo. E eu che podo decir que é unha historia pola que alguén pagou anos de cárcel. O asunto foi aquí mesmo, nun pueblo moi cerca de aquí que non quero nominar. E foi por mor dunha vella que había no pueblo, unha condenada dunha vella que che podo asegurar que era das máis malas persoas que se puderon coñecer no mundo, en quitados os que mataron o noso Señor. Tiñan na lingua como unha cobra, non había casa nin fama onde ela puxese os seus ollos e os seus falares, que non deixara envenenada para tempo e tempo. Non vayas pensar que che estou dicindo que era meiga e facía as súas maldades valéndose de artes que non todos posúen, non. Era dela unha maldade vulgar, non usaba máis ferramentas que as que ti ou eu poidamos ter, a palabra, pero ela carecía do máis mínimo sentido da caridade, da moral, do respeto pola camallera, de todo canto fai que os demais contemos os nosos difires e non feiremos pola boca tanto pensamos. Pero non rematan aí as ruindades da vella. Co tempo que botaba a lingua a facer tamén mudaba marcos, tiraba balados, desviaba regas e cantas falcatruadas foi quen de facer alguén en todo o país. Ela deulle 40 voltas en facelas e desfacelas. Pouco importaba que na parroquia ninguén lle quixese ben, a eles facíalle tanto como que pasaba en Cuba. Así que un día 3 homes se afeitos e dereitos decidiron ir en pos da vella, decidiron que xa era a hora de lle dar un escarmento como era debido, a vista de que non había xustiza humana que pudera con ela. Os que fixeron eso dixeron que tiñan que poñer a vella no seu sitio e o millor era rimarlle unha boa somanta sen lle dar máis explicacións cos paus que levase. Tiñan por seguro que uns e outras sabían de sobra das causas e razóns da malleira. Non tiñan moita confianza iso sin que a tunda fose quen de facer mudar a vella nos seus xeitos de se producir no tocante a convivencia con seus veciños, pero esta primeira vez sería de proba para que escarmentase. Agardaron que a noite metera cada quen na súa casa e aló se foron cada morada da vella. Non fai falla que che diga que non portaban armas de ningún tipo, porque no propio curral da vella cada un aviou algo co que facer o traballo. Un tirou un fungueiro de carro, outro pillou unha guillada da veleira e o terceiro desmandou un machado e dirixiouse a casa co cabo na man. Achegáronse a porta, tentaron o posigo e comprobaron que estaba ferrollada por dentro. O que levaba o fungueiro puxo unha man no marco da ventá do vertedeiro e no segundo pulo dobrou a falleba. Un terceiro empurrou e soltou a maneira desconchendo a festra. Pasaron a cociña e dalí a correr as escaleiras do sobrao. De repente viron que a vella baixaba a berrar vestida cunha longa porca camisa de estopa. O que levaba a vara da veleira avanzou cara a ela, que deu volta para sober o sobrao. Nese xusto impre, unha vareada apertóuselle contra as costas percorrendo-lle os pinazos de diante atrás. Mandou un berro que non parecía deste mundo e se veio a correr. Cando a vella puña un pé no sobrado, xa os 3 homes subiran os banzos de 2 en 2. Chegaron os 4 xuntos e a vella saltou para enriba da cama. A luz
do luar axudoulles a se decatar de que o quería acribillar entre a cama e a parede. Así que un dos homes botoulle a man a camella e currou por ela. Quedou debruzada sobre do leite coa camisa enrugada á altura do van. Daquela comenzaron a mallar na vella. O fundeiro e o cabo da machada petaban no corpo da vella que feibaba sons secos coa crevadura dos seus osos. A vara da veleira subiaba no aire antes de se escribir nas nádegas moles da vella, arrincándolle os laios máis estarrecedores. Feiparon a vella hasta corexado esforzo, sin dicir palabra e da vara peiroulle a canela, e o do fundeiro parou de petar naquel corpo que se había un tempo que parecía non sentir. O rabo de machada ainda estaba no aire cando a vella feiba virou pato arriba. O pato baixou nese mismo intre e foi bater no medio da frente da muller. A vella morrera daquel pau que lle dera na testa e quedara cos ollos desmedidamente abertos. Pouco tempo despois xa estaban os tres na cociña da casa do Teixo. Alasaban como cans que levaran o máis grande carreira da súa vida. Eu non os vin, pero pude supor que fitarían para o chan entre os seus pés sen ousar nin mirar uns para os outros. O caso que deberon de falar entre sí e de saber que quedaría morta ou non. E para sabelo non había máis camiño que volver a lo. Eu non vou, vai ti, eu ali non volvo, pero alguén tiña que ir e foi o Teixo. Pouco tardou en regresar, a vella estaba morta, máis ben morta, que xa comezaba a refiar. Dispostos a confesar a morte non estaban, así que subiron os dois ao carro. Envolveron a vella no mesmo cobertor da cama e botaron a nochedeiro. Quedaba ainda moita por diante. Ali había un forno de común que estaba rodeado das casas e que había anos e anos que quedaron desuso. Teño sentido que no camiño non se escoltou máis son que despois dos bois e da hora de carro nos coi do camiño. Ali estaba tirado o cabalo da vella. Collérona, botaron poso seco e por riba do corpo pegaron de lume. O poso comenzou a arder e logo perderon a lapa no cobertor. O pé diante do portelo contemplaron que na vella quedaba espida e comenzaba a chegar aos seus olfatos o desagradable cheiro do cabelo queimado. Se a columna prendía na vella, pouco tardaría en arder. Ainda que non hai moito pelín que os corpos andan mal, e moi especialmente os osos. Pero é certo que seguramente pensaban en estrés, que se hai un abondo, a non ser nas pedras, outras cousas hai que non ardan. Non me oio a mí mesmo. Se queredes calades e se non, interrumpímoslo ahora, quedamos aquí.